mundo local, fora do que se quere transmitir insustamente, con poucos recursos económicos, materiais, sí, son eficaces e eficientes, non? E prova delo é que estamos a piques de rematar a firma dos convenios. Algo que eu creo que forma parte do ADN da Deputación de Pontevedra, desta nova deputación, que é a conciencia de que os concellos, sobre todo os de menos de 20.000 habitantes, teñen grandes proxectos. Todos os alcaldes, alcaldesas, concelleiros, todos os gobernos teñen pois soños que os seus recursos ordinarios non poden cumprir. E creo que isto foi unha oportunidade para poder cumprir eses soños. E creo que non hai maior satisfacción que ver que, bueno, que eses soños, que eses arelas, que eses ilusións que non se ven que se poidan cumprir, pois que se poidan cumprir. O EU vai a reformar e ampliar a Biblioteca Municipal Torrente Ballester. Ten un orzamento moi importante, cerca de 917.000 euros. A Deputación vai a aportar cerca de 680.500 euros e o Concello de Bueu 229.000. A presidenta falaba, e falaba ben, desta nova Diputación. Eu xa casi me atrevería a dicir que é a Diputación que xa non é nova. É a Deputación que non ten volta atrás. Non vai haber posibilidade de que de cara ao futuro permitamos de dos concellos que esta Diputación volva a ser o que foi no pasado. Nos empoderaron e, por tanto, temos o deber de proteger e o deber de defender algo que tamén sentimos como algo propio. Cando se inaugure, iremos o vicepresidente e máis eu a disfrutar dun pobo tan fermoso como é Bueu e de un proxecto pois que eu creo que tamén marca a diferencia de cales son as prioridades, non, que teñen os concellos.